Respecto ao ano 2025, normalmente todos estes anos que son especialmente problemáticos do punto de vista dos incendios sempre concurren moitos factores xuntos, é dicir, é a suma de varios factores. Neste caso, terreos ou territorios donde xa había unha acumulación de vegetación fundamentalmente pola ausencia das prácticas agrogandeiras e forestais tradicionais dos últimos 50 anos, construen un paisaxe moito máis con moita máis vegetación. Pasan además varios episodios de onda de calor no mes de xuño e primeiros de xullo, que o que fai é que moita desa vegetación que xa estaba estuvera disponible seca para arder. Eu normalmente sempre digo que tamén buscando un pouco o titular, que o abandono, a acumulación da vegetación pon os ingredientes e o cambio climático os cociña, non?